Finalmente vimos de conceder o título de embaixador do Camiño de Santiago a Vicente del Bosque, adestrador da Selección Española de Fútbol. Será a segunda persona que ostente este recoñecemento despois do Príncipe de Asturias. O igual que o Príncipe, o goberno entende que Vicente del Bosque é un home de consensos que representa os valores do traballo en equipo da deportividade e da serenidade. Queremos que defenda esos valores vinculados ao camiño en todo o mundo e que difunda así a ruta de Xacobea, os camiños de Santiago e de Galicia enteira. E agradecemos ao adestrador nacional de fútbol a súa aceptación e o seu cariño transmitido ao goberno unha vez que lle propuxemos este nomeamento de carácter vitalicio.